O Vilalonga sumou a súa sétima xornada sen coñecer a derrota tras empatar un gol co Racing Vilalbés. O conxunto que dirixe Gavileis foi o claro dominador do encontro, levou o peso do xogo e atacou con máis insistencia co seu rival. Con todo, foi o cadro lucense o primeiro en adiantarse no minuto 32. Na súa segunda chegada á área local, Dani aproveitou un erro defensivo do Vilalonga para bater a Pazos. Con ese resultado finalizou o primeiro tempo. A segunda metade foi prácticamente un monólogo do conxunto pontevedrés, pero unhas veces por falta de puntería e outras por intervención do meta visitante, o Vilalonga non daba materializado as súas ocasións. Tras a expulsión de Iván González no minuto 79 por dobre amoestación, os xogadores locais incrementaron o seu acoso á portería defendida por José Ángel. Pero non foi ata o minuto 87 cando conseguiron superala. Saúl de cabeza marcou o tanto do empate tras aproveitar un centro de Diego Blanco. Eu penso que o partido, merecémoslo ganar, eso non teño dúda ninguna. Pero bueno, as ocasións para ganar tuvémolas e despois non nas materializamos, non nas metemos e foi o problema de haber empatado, pero penso que sí que merecemos ganar hoxe. O partido finalizou cunha xogada polémica. Cando Dani estaba nunha boa posición de ataque, o árbitro sinalou o final do encontro ante as protestas dos xogadores do Vilalbés. Vou un pouquiño, confuso, non? Porque a verdade que eu creo que era unha acción clara de gol de Dani, pero o árbitro pois non interpretou así, interpretou que finalizaba o partido e, bueno, pois tampouco non podes facer nada contra eso, non? Sendo que o equipo traballou bastante, o que pasa é que esos últimos minutos o Vilalonga apretou moito e nós con 10 xogadores pois non podíamos haber conseguido esa vitoria, non? Que foi unha pena.